Aquí non mandamos, non. Xa acabaste a solo. Venga, traballo, xoga despois. Bueno, pois entón podedes baixar a tomar. Bueno, podemos. Vai xa a tomar algo. Imos ben por aquí. Cuidado que ven con o outra vez, pero desde o primeiro, desde o principio, por si non non funciona.
YMCA. A to. Claro, é que tu não me perguntaste,